A costilla e as sardiñas toman o protagonismo en Basoñas Mar. A proximidade de San Xoán incrementa a demanda destes produtos que contan con ofertas. O mes de xuño está a deixar días de calor e desfrute, polo que as previsións para San Xoán son boas. Os supermercados e as prazas de abastos están a rexistrar un elevado ritmo de vendas. En Basoñas Mar hai certos produtos que son os máis buscados polos compradores coa vista posta no San Xoán. Nós ahora mismo estamos, temos en oferta ahora de cara a San Juan, temos costilla tanto de porco como de ternera, temos criollos, temos unha sardiña un poquinho grande para asar, e depois hai un poquinho máis pequena, depende do que queira o cliente, e depois tamén temos para acompañar, ahora mismo temos un langostino cocido tamén en oferta, e máis temos unhas novalliñas, por se a gente quere poñer antes de poñerse a asar as sardiñas e tal, ir comendo algo antes xa. O que máis está a vender nestas xornadas son produtos pensados para consumir na festividade do San Xoán. E ahora mismo o que máis está vendendo é a costilla, a verdad, temos un precio bastante atractivo, é moi boa a costilla, é carnosa, despois temos o criollo tamén, que está moi bo, que temos nós congelado, e depois temos a tira de ternera, que tamén nos sale moi bo, o proveedor, a verdad, traballamos moi ben con el, e os acompañamentos tamén se nota que a xente os busca, tanto o chorizo rojo, que tamén temos en fresco, e despois xa nos imos a mariscos, o langostino, unhas amburiñas e así, para poder botar unha planchiña e comer antes. Artigos que apuntan teñen moita calidade e están a gustar moitos clientes. A costiña levamos moitos anos traballando co mesmo proveedor e a verdad ao noso cliente gustalle esta costilla a tira que ven moi ben feitiña e ten bastante carne. O criollo estamos intentando impulsalo un pouquiño máis, a verdad, porque cambiamos agora recentemente de proveedor e a verdad, parecenos que sabe moito mellor e que está máis bo. Ademais da costela e das sardiñas, outros produtos están a ter unha boa saída pola chegada do calor, que anima a xente a facer máis xuntanzas e comidas familiares. A verdade é que nós agora mesmo estamos empezando a notar que a xente está vindo bo tempo, a xente xuntase máis e estamos vendendo máis marisco, tanto langostino como gambón, como navallas, vieiras, estás vendendo un poquinho de todo. Cigala tamén, a xente anímase un pouco con a cigala, que ten, a verdade, un bo precio. E despois, se nos imos a un peixe, para poñer unha brasa ou bacalao, a verdade, sempre é unha opción moi boa. Vila asegura que os prezos están bastante estables e, salvo sorpresa de última hora por falta de existencias, manteránse. A costilla vaise manter en principio en oferta e despois o resto os nosos precios intentamos sempre que sean precios contidos para que a xente poda tanto comer peixe como marisco como as carnes e os precocinados que temos. Outros peixes buscados polos compradores son o rape, a raia, rodaballo, o lenguado, non son produtos que temos todo o ano. Ahora mesmo o rodaballo está sendo un pouco máis complicado de conseguir. Temos dos nosos barcos, algúns, non moito, que non está entrando moito, pero estamos intentando conseguir de outros proveedores rodaballo de ración un pouquiño máis pequeno para que sea un pouco máis asequible tamén para poder comelo. O lenguado traballamos o de gran sol, estamos intentando traer agora tamén lenguado rubio de Marruecos, que sale moi bo. E despois o rape, que é o noso produto estrella de todo o ano, que o traballamos todo o ano, que un rape para un salpicón ora para o verán está moi ben. Para acompañar propón uns camaróns, cigala, boi ou camarón en langostino cocidos.